Parte resolutiva, aprobación se procede das actas da sesión anterior. Algo que dicir? Votos a favor? Punto número 2, corrección de erro no acordo plenario de data 26/4 do 24 na modificación da relación de postos de traballo. Algo que dicir? Sí. No punto de corrección de erro do acordo plenario. Eu entendo que, bueno, evidentemente estimou o acordo, pero o erro non estuvo no acordo, estuvo na proposta, en todo caso estaba, non era correcto. Seguimos na mesma línea e nós vamos votar en contra, porque votamos en contra no primeiro sentido. Partido Popular? Nós tamén nos opomos. Ben, votos a favor? Votos en contra? Hai que facer outra votación. Votos a favor? Votos en contra? Esperación do ministro. Entón, hai dous empates polo voto de calidade do presidente que dá aprobado. Sí, falta saber. Punto número 3, corrección de erro no acordo plenario de data 26/4 do 24 da aprobación inicial do orçamento municipal do 24. Seguimos dicindo exactamente o mismo que no anterior punto. Creemos que o erro estaba na proposta e o acordo non votamos en contra, por tanto, seguimos votando en contra. Partido Popular? Eu quería introducir aquí un matiz con respecto a introducir un debate, aunque sea menor, dado que existe un auto do Tribunal Supremo da Sala Social plantear unha cuestión prejudicial ao Tribunal de Justiza da Unión Europea precisamente polos contratos indefinidos a fijos. Ese punto é máis un punto con respecto á relación laboral temporal de hasta 3 anos e posterior a 3 anos. Me remito a isto porque por este Concello se elevou o plan de estabilización do emprego público de unha forma masiva, declarando fixos a xente que estaba indefinida. E aquí, este auto, o 30 de maio do 2020, este ano, 2024, precisamente, pon en cuestión as contratacións feitas polas administracións públicas, entre esos concellos. Tanto en introducir este debate
en defensa do Concello, dos intereses do Concello, da defensa dos intereses do Concello, frente á reclamación dos traballadores. Porque esta cuestión prejudicial ten que resolverse ben dun contrato de interinidade, precisamente. E o Tribunal Supremo chega ao Tribunal Supremo mediante casación a la unificación de doutrina, o Tribunal Supremo suspende as actuacións e vai remitir a cuestión prejudicial ao Tribunal de Justicia da Unión Europea a efecto de que resuelva a cuestión, porque hai resolucións contradictorias dos tribunales. En ese sentido, o auto que plantea esta cuestión prejudicial pode afectar a contratación levada por este Concello e o desarrollo posterior. É dicir, hai procedimentos en marcha, hai recursos, impugnando plazas, hai procedimentos contra a conversión precisamente da relación laboral indefinida non fixa e, por tanto, entendemos, ou eu entendo na miña modesta opinión, de que debería o Concello, e isto introduzco este debate, para a súa defensa, se vai a plantear, porque supoño que hai procedimentos en marcha, recursos, ou dar orden á asesoría xurídica deste Concello para que os procedimentos que están en tramitación planteen ao Tribunal esa cuestión prejudicial en defensa do Concello. Porque o matiz está, porque prácticamente os dereitos do traballador indefinido non fixo é igual que o fixo, é o que di a jurisprudencia do Tribunal Supremo, é este acto do 30 de maio do ano 2024. Por tanto, en defensa do Concello, dos intereses económicos do Concello, para o que é a sustitución, é dicir, elevar, compensar ao traballador, que é o que di a cuestión prejudicial. É dicir, non facer o fixo é indemnizado no que corresponde, conforme a lei, sea 20 días por ano de servicio con máximo de 12 mensualidades ou 30 días con un máximo de 24 mensualidades. Ese é o que di este auto. É dicir, que o traballador está protegido, pero non facer o fixo. Entón, esta cuestión prejudicial vai por esa vía ao Tribunal Superior de Justicia da Unión Europea, que ten que resolverse e paraliza o procedimento. Entón, a miña pregunta aquí no pleno, en defensa dos intereses do Concello, e vai nese sentido, é se vai dar orden á asesoría jurídica deste Concello, que está mirando os temas, os asuntos, para que planteen esa cuestión perjudicial. Isto é o Tribunal Superior, este auto do Supremo. Cando planteo o auto do Supremo, pode chegar perfectamente este procedimento ao Tribunal Supremo e pode plantearse esa cuestión prejudicial. Por tanto, entendo que debería suspenderse ou pedir a suspensión e plantear esa cuestión prejudicial ou iniciarla ao Tribunal por parte da asesoría jurídica. Porque ese é o fundamento do auto do 30 de maio deste ano 2024, recién dictado, para a unificación da doutrina precisamente. Se non, vamos a encontrar con resolucións contradictorias ao mesmo tempo, cando realmente o Tribunal Supremo vai dicir que o traballador indefinido non fixo, que reclamou a fixexa a súa relación laboral que a institución pública, neste caso que o Concello de Carnota, está protegido. O que propón na cuestión prejudicial previa é que se indemnice ao traballador, porque o traballador non fixo indefinido, está igual protegido que o fixo, é o que di o auto do Tribunal Supremo. E vai pola compensación económica, pero non facer fixo. Entón, eu quero introducir este debate a raíz deste auto dictado, recientemente dictado, en defensa dos intereses económicos do Concello. Isto hai que valorarlo, señor alcalde. Eu entendo así, en esa línea. Ben. Votos a
favor? Non, estou de acordo que había que estudiar o tema. Non sei a que punto concretamente se refiere de Isabel, porque eu creo que era se traba máis ben no punto 2 que no punto 3, pero bueno, entre os dois, porque realmente por su traballo que faltaba precisamente no seguinte. Estou de acordo con él, e a raíz desa sentencia creo que cambia un pouco a situación. E, bueno, non estaría de máis apoiar a proposta dele de que os servicios jurídicos do Concello estudien o caso. Sí, gracias. Seguro que se va a lograr. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? Repetimos otra vez votación. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? Vale, pois igual que o anterior, voto de calidade. Pasamos ao cuarto punto, que é a revisión de ben localizado en Navas de Castelo con referencia catastral 02-4000700 MH 914 000 Axilla. Algo que dizer? Votos a favor? Mocións presentadas polo Partido Socialista relativa á Secretaría Xeral de Igualdade. O mocións credes que votemos antes a ausencia da que presentou o BNG fora de tempo? Creo que están no orden do día e logo... Vale. Entonces, o contenido xa tú estes listo, entonces vou a ler o acordo. O Concello de Carnota insta a Xunta de Galicia, primeiro, que as políticas de igualdade entre mulleres e homens sexan eixo vertebrador e transversal das políticas do Goberno galego. Dúas, que, cando menos, se lle devolva o rango de Secretaría Xeral que tiñan as políticas de igualdade entre mulleres e homens. 3. Que as políticas de igualdade entre mulleres e homens e o seu órgano superior e a dirección dependan da presidencia da Xunta de Galicia para garantir a súa aplicación transversal e integral. 4. Que as políticas de igualdade entre mulleres e homens e contra a violencia de xénero volvan a estar integradas no mesmo órgano superior e de dirección. Un pouco é por onde iba a moción que sacaron, están recortando nese sentido. ¿Algo que decir? ¿Votos a favor? Votamos a ausencia. En contra, xa se Pero dice que non todos a favor. Abstencións? Perdón, que dice que votáramos todos a favor. Hai unha moción que foi fora de tempo do BNG, entón votamos a ausencia da moción. Votos a favor? Ben, pois é unha moción do BNG. Bueno, é unha moción para retomar as obras da autovía da Costa da Morte, que é da abertura ao vapor do paseo aos grupos e dar lectura ao... Instar a Xunta de Galicia a licitar xa o tramo Salto Verdoias da autovía AC55 e executar conforme o proxecto inicial, un dos carrís para cada sentido e mediano central. Instar a Xunta de Galicia a incorporar no orzamento do ano 2025 a cuantía suficiente para licitar e executar as obras dos tramos Verdoias C Porto de Brenes e a conexión da autovía AC55 co polígono de Vimianzo. 3. Instar a Xunta de Galicia a suprimir todas as peaxes da autovía AC55 a AC55 para que esta sexa totalmente gratuita en todos os seus tramos. Nós, por a nosa parte, totalmente de acordo, porque hai dúdida, xa temos feito outra moción. Por desgracia, sí. No,
No, digo que se quer falar algo Partido Popular. Que a unión está, por favor. Ben, votos a favor? Todos a favor. Sí, sí, Para a comisión. Xa votamos a comisión. Pasamos á parte de control, dar conta das resolucións do alcalde desde a última sesión ordinaria e punto número 2, logos e preguntas. Sí. Logos e preguntas. Preguntas. Que medidas pensa tomar o goberno municipal de cara á restauración da cabeceira de San Filipe? Bueno, en principio o que fixamos foi que vamos a sacar o que estaba caído todo, que arrombado, o arrombado, para ver como estaba as pezas nun porcentaxe casi total, está todas rotas. Bueno, el día que haga unha subvención ou algo, estaremos atentos, xa estamos en contacto con patrimonio, se deixamos saber, porque xa antes de moverla xa lle pido un permiso para moverla, para deixarla ali ao lado, como eles nos fixeron. Cando haga algo que se poda volver a restaurar, pues, restauraremos, verdad. Pasa que casi a concreto de memoria, porque están casi todas as pezas rotas. Ben, con respecto a eso, se lle pediron responsabilidades ao arrendatario do ben e sobre todo ao seguro do inmóvel. Sí, se lle pediu, se mirou, se podía terlo. As pólizas, normalmente, eu as que conozco, además, dicho todo o mundo, que os fenómenos extraterritoriales non se recogen nas pólizas de seguro. Eso tuvo que ser un fenómeno de vento un ciclón, porque estou mirando as bases, e as bases están todas no seu sitio. As bases dos travesos, que collen os pianos, todas no seu sitio. E se debe buxar, creo que fora daquela cicloxeris, que se chamaba Irene, creo que se chamaba. A cicloxeris que pasou ese noite. E digo non de coller polo pinche, empujou e tirou na mão do dominó. Increíble, claro. Lido o informe da policía local, nos din que posiblemente houbera un corrimento de terras. Agora parece que é unha frío vento. Nós temos dudas, bueno, pues, ilóxicas, porque nos falta un informe técnico, un arquitecto ou algo, que nos indique a causa do derrumbe desta cabeceira, non? Creo que temos un servicio jurídico, o cal pagan todos os veciños, de Carnota, e eu creo que o primeiro paso sería ponernos a traballar para que reclamaran ao seguro o que este arrendatario ten a obrigación de ter un seguro tanto de responsabilidade civil como do ben en si alquilado. E, por lo tanto, solicitamos que se poña os servicios jurídicos do Concello a traballar para a formación dos danos causados nesta cabeceira. Porque, como ben te dís, pudo ser, pero tamén pudo non ser. O que sabemos é o feito que a cabeceira caiu, ou tiraron, ou que fora. Pero eu creo que o seguro ten que responder dos bens. É un ben municipal, BIC, ben de interés cultural, unha cabeceira de 1787 que necesita restaurarse. Entonces, pedimos que se poña a traballar os servicios xurídicos, que o arquitecto faga un informe como merecido, porque de suposicións non se vive, e creo que esa cabeceira ten que ser levantada. Nós solicitamos que se poña a traballar e que se repoña a cabeceira no seu sitio. Alguna pregunta máis? Damos Sí, como non teño máis preguntas, esta era a primeira. Para cando se van a entregar aos veciños os centros tanto de Cornido como o Bolodiño, porque despois de 6 anos creo que vai sendo hora de entregarlos. 6 anos, iso. Entonces,
leva 6 anos aquí, o do non feito. 6 anos. Como é fácil 6 anos do 5, perdón. O do Baladinho fixemos con nós. Bueno, Estando nós aquí no goberno, pero decir. sí, cando se van a entregar? Cando os procesos administrativos estén ok, por non hai problema ningún, saben o ano que sí. Estánse facendo os procesos Si por detrás van a fazer, non hai. Pois, Se o traballo é feito. hai que, se eu non fago ese trabalho. E vostede tampouco. Pois obviamente era o facer, tipo eu. Xa o están facendo. Que eu creo que os veciños pagan para que se les faga o traballo. Porque depois de 4 anos, creo que está ben, xa. En que trámite está o Peixón? Pregunto. Está paralizado. Bueno, moi bien. Está paralizado porque dixen xa esta pregunta xa é reiterativa. Xa dixen que non temos acompañamento económico como para poñernos a paixón. E posto que por unha cousa que... O acompañamento pues, non pago a Xunta, non pago os Pero a Xunta de momento non está subvencionando nada. Para iso. Non, a Xunta xa sancionou, hai un programa de traballo e xa ten pagado varias as aquí, mentre se dan os pasos, agora era a producción inicial, logo eran 24 mil euros. É dicir, iso está aprobado para a Xunta hai moitos anos. Fíjate, como digo. Hasta cando vamos seguir pagando o saneamento do Ézaro? Esas 4 casas, esas 4 códigos. Home, pois por o seu interés, o Concello de Dumbría está contribuindo xa en gasto. Vostede tamén tuvo 8 anos. Eso é que non fixo ninguna gestión. Agora, o Concello de Dumbría, non, estou falando a como era mentira. Sí, Por? sí, porque en abril de 2019 deixamos feito. É dicir, non estaba traballando, e isto, inaugurar. Feito que fixaron ustedes. Pregunta, hasta cando vamos a pagar o saneamento do Ézaro? Estamos con un convenio agora co Concello de Dumbría os manteñamentos da parte norte do Concello de saneamento que está correndo a cargo estes gastos. O concretamente o que Necesitaría ter ese convenio, se pode ser. está o secretario de Dumbría facendo. Está facendo E bien. pagou xa unha factura de 10.000 euros. Dumbría, porque foron os saneamentos que houve agora recientes na Plaza da Solaina do Pinto, que non se tocou en 12 anos, desde que está. Eu tamén, se quedan 6 feitos, Non, se quedan 6 feitos, Caramba, hai que ver os anos que ese. Ben, rogamos que pois un bacheo integral, porque están a certos camiños están completamente desfeitos e rogamos que se faga un bacheo integral, máis que nada para evitar cousas como pasaron de rotura de rodas e de tal para que o Concello non teña que pagar doble, aparte do saneamento, o bacheado e que se paga por todo o Concello. Facían un rogo, pero encarecidamente. Ves os traballadores rozando por aí, tanto os do Obradoiro de Muros como os propios do Concello, sin unha señal, sin absolutamente nada, señalizar polas carreteras. O día que pase un accidente con un traballador, vamos a dar. Eu creo que primeiro é a seguridade dos traballadores o rozar, pero non ves unha señal nas cuadrillas que están traballando, nin unha reducción da cidade, non ves señal absolutamente ninguna. E creo que é un peligro para os traballadores. E tamén rogar que cando se roce, aproveitando esta, cando se roce, pois isto, que se roce, non solamente que se ve, senón o interior dos núcleos de población, e, bueno, e rogaría encarecidamente que os acordaras da montaña de Carnot, das aldeas da montaña de Carnot. E quinto, dada xa a evidencia da licitación que se fixo como as autocaravanas de Lariño, que se fixo con un ben de dominio público, e eu xa avisei naquele dia que medidas se van a tomar, porque quería que non era un ben de dominio público, porque o terreno é de dominio privado, que non é de dominio público. E evidenciouse buscando actas, porque aquí no Concello traballamos suficiente para buscar o que... E a acta é de 6 de setembro de 1966, en que o Concello sacou a subasta
a subasta excelente. A dona de Vino Peñas Vidal, en nombre da representación dos veciños de Lariño. Que medidas pensan tomar para non perxudicar o Concello no posible cando se fixe unha licitación en dominio público que non era? Miraremos todos. Como mira usted. En dous meses hai unha resposta, non? Teño outra pregunta. Sabemos que hai cada... No último pleno dixésteme que se contestaras a todos os escritos e eu me decidí sin contestar. Un escrito que puxen sobre as casetas da Fonte Vella. Pues non nos consta. Que presentei hai 3 meses. Será o único que se contestar, que tamén non me avisara. O único non. A mí non protestaste nin o primeiro. E levou 6. Como non me avisas? Contestar todas as cousas que eu Pues sí, a que me consta. Bueno, O de que non sei. pero En onde el está? último pleno dixeste, bueno, pois se estás sin contestar, miramos. Falamos a outro pleno e segues sin contestar. A ni uno. Eu solicitei día, en el solicitado escrito, día, hora y local para revisar esos expedientes que solicitei, porque o silencio administrativo é positivo. Por eso solicitei para presentar ao secretario. E preguntamos sempre a presentación dos vecinos, non preguntamos a gusto. Creo que temos que ter resposta, entende? Algo máis? Dase por finalizada a sesión. Si me dice